Agora sí que sí. Disculpádeme se me emociono ou se perdo os papéis, porque agora quen vai tomar a palabra é nen máis nen menos que o futuro presidente desta nación, a persoa que representa a confianza dos galegos e das galegas no seu futuro como pobo, Anxo Quintana, o candidato do BNG ao presidente da Xunta de Galiza, o futuro presidente. Si aínda que había algunha dúbida, a vosa presenza aquí é a última demostración que facía falta para asegurar con rotundidade que o Bloque Nacionalista Galego vai ter un resultado histórico o próximo 1 de marzo. E sabedes por qué? Sabedes por qué vamos ter un resultado histórico? Pois porque somos unha forza política sin trampa nin cartón. Aquí estamos en representación de milleiros de cidadáns que co seu esforzo ergueron o proxecto nacionalista ao longo de tantos anos. E non fomos nós nunca a representación política de ningún grupo mediático. Nin fomos nós tampouco nunca a representación de proxecto dun grupo financiero de presión. Nin tampouco nos propuxemos nunca, nin o permitiríamos, ser a expresión partidaria de algún grupo social de presión. Non, fomos sempre e construímonos co esforzo e ca vontade democrática de tantos galegos e de tantas galegas. Eso é o que é o Bloque Nacionalista Galego. E eso é o que nos dá a credibilidade hoxe como proxecto. Por suposto que temos equivocacións. Claro que sí. E moitos defectos. E moitas deficiencias. Como é normal e lóxico en toda obra do ser humano. Nós tamén as temos. Pero non hai ninguén en Galiza que honestamente non recoñeza algo. E é que o Bloque Nacionalista Galego pódese equivocar, pero equivocarse en contra dos intereses de Galiza, nunca, nunca. E por eso algúns, poucos, ultraminoritarios, pero con certo poder no pasado, revólvense con tanta forza agora contra o BNG. Por qué? Pois porque o BNG convirte a política en algo normal e a democracia en algo normal e o país nun país normal e o normal nun país normal e democrático é que as decisións importantes para o país a tomen aqueles que foron eleitos democráticamente pola xente e non ningún medio de comunicación ni ninguna empresa importante. Por eso lles doi tanto.
Eso é normal. Pero, amigas e amigos, o futuro do país, deste país noso que é de todos e de todas, precisa de ideas e de coraxe. De ideas e de coraxe para poder sair adiante. Cantas veces nos dixeron os que aquí estamos e a tantos compañeiros e compañeiras do BNG, cantas veces nos dixeron ante algunha proposta nosa, non, eso non pode ser, baixo ningún concepto, eso é anticonstitucional, eso non é viable. Foi a coraxe do Bloque Nacionalista Galego quen foi realmente o motor do cambio neste país nos últimos 3 anos e medio. Porque nunca agachamos a cabeza nos momentos difíciles. Nós non estamos na política para crear problemas. Nós estamos na política para solucionar os problemas, para axudar a xente a arreglar os problemas. E non nos arrugamos cando os problemas aparecen, para eso estamos. Oiga, cantas veces teredes falado con un veciño, cunha veciña que acaba, despois de moito esforzo, despois de moito traballo, de comprar un piso, e vos di, hipotequeime para toda a vida. Fun ao piso que comprei e resulta que, non podo decir que é malo, pero resulta que masoume o patio de luces e casi lle podo dar a man ao veciño. Con todo o esforzo que fixen, eu merecía algo máis. Cantas veces o temos escoitado? E cando eso se comentaba, parecía que había un pacto non escrito que nos decía que eso foi así sempre, e que así ten que seguir. E nós decimos que non. Por que vai ser así sempre? Por que vai ser así sempre? Por que temos que padecer esa situación? E por eso puxemos en marcha as normas do hábitat, precisamente para que a xente, cando co esforzo do seu traballo, compre a súa vivenda para sí e para a súa familia, teña dereito a vivir nun sitio digno, porque, por certo, baratas non as venden, e por eso ten, polo tanto, todo o dereito do mundo. E había que facelo por lei. E o fixemos, con valentía, sin arrugarnos. Sabíamos que a algúns non lle iba a gustar. Que lle vamos a facer? A maioría góstalle, e nós traballamos para a maioría, non para unhos poucos. Oiga, como pode ser que cada vez que no Estado español, calquer comunidade ou administración do Estado facía unha lei para o comercio, automáticamente había un auténtico levantamento popular no sector do comercio que iba dirixida a lei? Como pode ser? Pero se a lei é para o comercio, os comerciantes deberían de estar contentes. Pois nunca sucedeu así. Sempre houve un levantamento popular no sector do comercio cada vez que algunha comunidade legislaba para o comercio. Por qué? Porque parecía escrito en algunha parte, inda que non se sabe onde, que os gobernos, cando legislan para o comercio, con quen se teñen que sentar a dialogar a lei é que as grandes superficies comerciais multinacionais. A primeira vez que se fai en Galiza unha lei do comercio e a primeira vez que se fai en todo o Estado unha lei do comercio que recibe o apoio do comercio galego. Claro que se podía facer. Claro que se podía facer. Tamén nos dixeron que non era posible, que era anticonstitucional, que a donde íbamos a parar, que non sabíamos o que decíamos, cando propuxemos que en Galiza, que é o país que ten de termo medio as pensións máis baixas do Estado, debería de haber un complemento autonómico para as pensións máis baixas. E cando dixemos, todos estiveron en contra. Nós non nos arrugamos, con serenidade, con sentidiño, pero con firmeza
fomos dando os pasos necesarios e hoxe hai complemento autonómico para as pensións. Claro que sí. Donde estaba escrito que non podía ser? Cantas veces tivemos envexa de vascos e catalás que eran capaces, dende a súa representación propia, en do exercicio do goberno no seu país, de condicionar a política de Estado, de conformar a vontade colectiva do Estado e ao mesmo tempo conseguir que o Estado tivera en conta os seus países. Cantas veces envexamos os vascos e os catalás? Pois, amigas e amigos, eu creo que a política faise con proxectos, faise con programas, faise con ideas e faise con traballo. Pero a política e, sobre todo, o devenir dos povos construíese tamén con sentimentos. E agora os cidadáns galegos contemplan que xa non son vascos e catalás os que determinan a política de Estado, que agora é Galiza, a través do BNG, no exercicio do goberno galego e na súa representación en Madrid. E iso colócanos un peldaño máis arriba como país, un peldaño máis arriba como nación. Pero hai unha contribución máis importante que fai o BNG cando fai eso para Galiza. E a contribución é que con eso o que conseguimos é inxectar en vena autoestima a este pobo que fai falta para creernos que de verdade podemos. Porque podemos. E, amigas e amigos, aínda non saliste desde este pabellón. E miráis se vamos ter bo resultado o próximo día 1, que aínda non salestes deste pabellón e xa tendes a primeira victoria. E logo non é unha victoria que agora todos den como ineludible ter que ir aos debates na televisión, na campaña electoral. É ben grande que é. É ben grande que é. Non costou nin nada. Tamén decían que non era posible, que era unha idea do Quintana, que xa sabe que, bueno, que lle vamos a facer, non? E iso que algún agora di que inventou os debates. Dice, non, é que agora vai haber debates, oiga, non. Un momento. Aquí debates houbo sempre. Nas pasadas autonómicas houbo debates. E nas municipais tamén. O debates houbo sempre. O que pasa é que non iba eu só, en representación do BNG. Esa é a diferencia. Debates houbo. Ahora que hai que recoñecer que en isto dos debates o máis pavero é o señor Feijóo. Porque, claro, il viu que o de gañar se lle puña difícil. E entón ideou unha fórmula para ter algunha posibilidade de gañar, que non vai o BNG, así a mellor ainda gano, non? Pero non vos apuredes. Non vos apuredes, tranquilidade, que fagan o que queiran. Nós, o único que refrendamos diante de toda a ciudadanía galega é que eu, en representación do Bloque Nacionalista Galego, acudirei a todos os debates aos que se me convoque. Por principios, non por cálculo electoral, por principios. Se algunha característica ten o proxecto nacionalista e, polo tanto, algunha característica ten os homes e mulleres do BNG, é que nunca nos conformamos co que temos. Sempre queremos máis. E ese é o motor que move o mundo. Esa ambición de conseguir un pouco máis para todos e para todas. Non caer nunca na autocomplacencia.
Por moito que se tivera feito e fíxose moito, moito máis queda por facer. E por eso queremos máis. Porque facendo así, ademais, manifestando esa ambición, ese desexo de mellorar, recollemos no BNG o sentir e o carácter histórico do noso povo. Houbo moitos concidadáns que en tempos pasados non tiveron a oportunidade de sacar a súa familia adiante no noso país. E non quedaron chorando en ningunha esquina, mesmo sin coñecer máis que a súa aldea, colleron a maleta e foron gañar o mundo e a súa vida. Ese é o espírito dos galegos e das galegas. Non temos tempo para chorar, non temos tempo para laiarnos. Buscamos solucións, e se non nos las dan, as aportamos nós mesmos. E máis, preferimos sempre aportalas nós mesmos que non que nos veñan de fora. Ese é o espírito dos galegos e das galegas históricamente. E por eso, cando hai unha catástrofe e as nosas costas énchense de fuel, somos nós, cas nosas mans, quen vamos ás praias a limpalo. Non esperamos que nos veña a axudar ninguén. E por eso, porque creemos nas posibilidades do noso país, porque confiamos nos nosos recursos e na nosa xente, seremos capaces de sair adiante tamén nunha situación difícil como esta. E para eso nós queremos trasladarlle á cidadanía galega un proxecto para estas eleccións que ten 3 claves fundamentais. Primeiro, política para a xente, pensando na xente. Segundo, un proxecto transformador de auténtico cambio co pasado. Terceiro, defensa insobornável dos intereses do país. Política para a xente. Política para a xente porque é un orgullo que fora precisamente o nacionalismo e a chegada do BNG ao goberno a que servira para pôr en marcha o sistema galego de benestar, entendido como unha rede pública de instalacións, de servizos e de programas para atender e para defender e para protexer os que máis protección precisan, a xente maior, a xente dependente, a xente que sufre algún tipo de discapacidade. Algúns pensaban que o nacionalismo só estaba para defender a nosa identidade, que o nacionalismo era para defender a cultura e a lingua. E claro que é para eso o nacionalismo, porque nós estamos orgullosos de sermos galegos, non nos avergonzamos delo e queremos dignificar a nosa cultura e o noso idioma. Pero o nacionalismo está, sobre todo e ante todo, para xerar benestar para os cidadáns galegos. E por eso foi o nacionalismo que puxo en marcha esa rede pública de atención que antes non existía. E hai unha maioría social que o apoia e está de acordo. O señor Feijóo non, claro. O señor Feijóo tampouco está de acordo con isto. A única visita que fixo a un centro de día que eu lle coñeza foi a un centro de día privado. E foi para queixarse e reclamarlle ao BNG na Xunta de Galicia que non había dereito, que aquel centro de día tiña plazas sin cubrir e que nós tiñamos que subvencionalas. Pois, señor Feijóo, co BNG no goberno, facer negocio cos maiores e cos dependentes acabouse, acabouse. E é o BNG quen pon en marcha auténticas políticas de igualdade de dereitos entre homes e mulleres. Porque para nós a igualdade forma parte do noso código xenético como forza política. O nacionalismo é igualdade entre os povos, pero o nacionalismo tamén é igualdade entre as persoas. Igualdade de dereitos entre homes e mulleres, igualdade de oportunidades. E por eso estamos tan interesados en pôr en marcha
proxectos como o proxecto das galescolas de educación infantil, porque sabemos que é un proxecto educativo, pero é un proxecto tamén para pôr en valor e dar posibilidades a que homes e mulleres podan desenvolver o seu traballo en igualdade e desenvolver a súa vida con posibilidades. Así o fixemos. Claro que o Partido Popular está en contra. E por eso lanzou aquela campaña auténticamente insidiosa e fora de toda norma contra as galescolas. Falaban dos mandilós identitarios de la China popular. E con elo o que facían era insultar a tantos pais e a tantas nais que hoxe falen en galego ou falen en castelán, levan os seus nenos ás galescolas e síntense orgullosos de que os seus nenos reciban unha educación de calidade. Pero o noso é, sobre todo, un proxecto transformador, porque nós non nos conformamos, nin nos conformaremos nunca con xestionar únicamente o momento presente. Esa non é a nosa labor neste mundo. E vos podo asegurar, e creo que con elo relato o sentir dos compañeiros e das compañeiras do BNG, que eu mesmo, se a miña participación na política fora para pôr en marcha e xestionar o mesmo proxecto que durante 16 anos liderou Manuel Fraga, solo que agora con outros actores, esa labor non merecería nin un minuto da miña vida. Así o entende o BNG. E por eso temos un proxecto transformador. Un proxecto transformador que debemos de valorar na súa xusta medida. Moitas veces hai compañeiros que nos preguntan se estamos a facer os cambios suficientes. Queren máis? Nós tamén. Pero para que os cambios sean de verdade estruturais, deben de ir asentados no pobo. Non hai cambio positivo na historia da humanidade que non levara pobo detrás. E así vai facendo os cambios o BNG. Cambios estruturais, claro que sí, porque nós non nos queremos seguir guiando por un guión que alguén escribiu sin a nosa participación e sin a nosa autorización. Hoxe coñecedes calquera de vós algún empresario, algunha familia que ten ido últimamente a un banco a solicitar financiación para o seu proxecto vital ou para o seu proxecto empresarial e lle teñen dito que non. E eu me pregunto, onde van os miles de millóns de euros dedicados a dar liquidez á banca precisamente para que isto non pasara? Pero nós non estamos no mundo para agallarnos. E por eso, xa que a banca tradicional non cubre unha función básica e fundamental para o funcionamento da economía de mercado, pois hai unha razón moi sencilla e unha solución moi evidente, e é que a administración pública asuma as súas responsabilidades. E por eso queremos pôr en marcha na próxima legislatura o Instituto de Crédito Oficial de Galiza, para que eso non pase. O proxecto transformador consiste en cambiar a historia. Cando na historia da humanidade un proxecto transformador abriuse camiño, mereceu sempre formar parte da historia dese país. E o Bloque Nacionalista Galego está a cambiar a historia. Está a cambiar a historia porque por primeira vez no noso país a explotación enerxética, a utilización dos nosos recursos naturais para producir enerxía eléctrica vai redundar en beneficio dos galegos e das galegas. Como sempre quixemos e agora facemos. Pero non chega con que teñamos feito. Precisamos consolidalo na próxima legislatura. Precisamos darlle continuidade. O señor Feijóo xa falou claro. Home, eu non estou de acordo con el, pero hai que reconocerlle que sinceridade teñe. Falou claro. Dixo que se el chegaba a gobernar
o primeiro que faría sería botar abaixo o decreto eólico. Tendes que saber todos que, dicindo eso en público, a Fiscalía pudo procesar, porque eso é vulnerar a lei e ir en contra da legalidade. Pero aparte deso, como a nós non nos gusta judicializar a vida política, o millor é que nos esmeremos para que sexa o Bloque Nacionalista Galego quen teña que xestionar no futuro próximo non só o vento, sino todos os nosos recursos naturais para producir enerxía eléctrica. Por certo, que o señor Feijóo, posto a ser sincero, xa que se lanza a arena e dice que vai anular isto, home, pois que faga outro esforciño de sinceridade e que nos diga a que empresas galegas yo vai quitar e a cales empresas foráneas yo vai dar, porque entonces teríamos todos máis datos. E o noso proxecto é un proxecto de defensa inquebrantable dos intereses de Galiza, para conseguirmos que Galiza sexa respetada, para conseguirmos que Galiza teña o lugar que lle corresponde dentro do Estado español. E para iso precisamos un novo estatuto, un estatuto de nación, que poremos en marcha na próxima legislatura. Eu escoito estes días o Partido Popular aquí en Galiza laiarse de que isto da financiación autonómica cheira mal. A min tampouco me cheira moi ben. Pero o Partido Popular di xa adianta que a Galiza lle vai ir mal. E queixase de que Cataluña e o seu goberno están negociando bilateralmente co Estado. Tarde piaches. Porque ten que saber, o señor Feijóo sábeo perfectamente, pero tenno que saber toda a Galiza, que hoxe, si Galiza non ten un novo estatuto, e se, polo tanto, non podemos negociar bilateralmente o modelo de financiación, é porque o Partido Popular vetou ese novo estatuto en Galiza. A que ven queixarse ahora? Novo estatuto na próxima legislatura, que, por certo, pode servir, entre outras cousas, para solucionar algún problema que, según parece, di o Partido Popular que hai. O Partido Popular e os seus dirixentes en Madrid teñen unha especial habilidade. Consideran que Galiza non ten suficientes problemas. Deben pensar que vivimos na Arcadia feliz, que aquí non temos problemas, e entón de vez en cando dicen, home, vamos hasta Galiza a crear un problema máis, porque para que se divirtan, non? Entón, onte viñeron, e como temos poucos problemas, viñeron a inventarse outro. Viñeron a decirnos, porque os galegos somos parvos e non nos dimos conta, viñeron a decirnos que o castelán está en peligro en Galiza, que estamos equivocados, que non é o galego que ten problemas, é o castelán. Aquí os que falan en castelán persíguenos. E dixérono, e marcharonse tan tranquilos. Pois eu lles propoño algo. Xa que están tan preocupados por ese bilingüismo armónico, eu lles propoño que non veten o novo estatuto e que se xunten ao BNG para recoñecer nese estatuto o mesmo estatus xurídico para o galego que xa ten o castelán. A ver se son capaces. Remato, compañeiros, compañeiras. Bernardino Graña, no seu mítico poema Volvín á terra, preguntárase como é vivir mañá sin a luz túa. Sin duda algunha, a capacidade de amar é a cualidade máis limpa, máis fermosa que ten o ser humano.
Defendía Bernardino, e defendo eu, que amar significa amar sin explicacións e mesmo sen razóns, porque amor racional non é amor. E así ama a inmensa maioría dos cidadáns deste país a súa terra. A nosa labor, compañeiros e compañeiras, consiste en utilizar toda a nosa capacidade de seducción, os nosos argumentos e as nosas razóns para convertir de aquí ao día 1 de marzo ese inmenso amor en compromiso político. E témolo que facer barrio a barrio, casa a casa, pobo a pobo e cidade a cidade, como sempre o fixo o nacionalismo en Galiza. Porque gañando o BNG, gaña Galiza. Porque cada apoio ao BNG é un sí ao respeto para Galiza. Cada apoio ao BNG é un sí ao aproveitamento dos nosos recursos naturais en beneficio dos cidadáns galegos. Cada apoio ao BNG é un sí a afortalar os servizos públicos. Cada apoio ao BNG é un sí á igualdade real de dereitos entre homes e mulleres. Cada apoio ao BNG é un sí á dignificación da nosa cultura e do noso idioma. Claro que non fai falta ser nacionalista para apoiar o BNG. Únicamente fai falta amar o noso país e así o fai a inmensa maioría dos cidadáns. Ese amor que aniña no voso corazón e no meu é o que nos vai levar a victoria o próximo día 1. Adiante sin medo, a gañar! Anxo Quintana presidente e BNG goberno galego. E o 1 de marzo todos e todas somos Anxo Quintana. Ollo chan, ollo mar, ollos que xa non están.